Era visto. Kevin Barman. E logo non me expulsaron o rapaz unha semana do instituto. Unha semana. E logo que fixo desta vez? Nada, tonterías. Colleu un borreno dunha obra e meteu-no polo váter abaixo. O váter non vale para nada, claro, pero pillarías, oi. Bah, unha caralladiña de nada. O que pasa é que como lle teñen manía... Home, se cadra pasouse un pouco, non? É o que dixo, home. O rapaz estaba experimentando. Como no instituto non lle deixan iniciativa, así non van chegar a nada na vida. Tamén, tiñas que ver como se puxo a directora. Xa un fillo. Home, normal. Cada monte que hai ao lado do instituto, Lino, para que queren váteres? Cae moito vicio, Lino. Non fomos nós sempre cajar ao monte. Por favor. E agora que vai o chaval unha semana na casa? Toño, búscalle un traballo. Ei, ten razón, Lino. Home, se queres podes mandarme para aquí que eu ensino o oficio de camarero. Mándame para aquí, hai que traballe aquí comigo, que eu, mira, non che cobro nada. Pero buscas abajo pagarán. Como pagarlle? Xa non che cobro nada, é bastante, Un tipo xeneroso, Puscas, un amigo. Agora a dicirlo a Elvira, cando saiba que lle encontrei un cheo a Kevin, cómeme a bicos, cómeme a bicos. Era o que me faltaba. Xa teño o pai todo o día na de Puscas e agora o fillo tamén. Papá, e canto vou cobrar? Pois mira, unha das vantaxes de traballar na de Puscas é que, ao vivir tan cerca, xa non gastas en desplazamento. E aparte que eu podo chegar por aí de cando en vez, moi de cando en vez, para ver como vas. De cando en vez. Pero se pasas ali a vida. Xa, pero papá, canto vou cobrar? Que tan materialista é a xuventude, me home. Pois mira, concretamente, moito non. Agora o que vas a aprender é... Xa, pero canto? Mais ben non che vai pagar nada. Que vergonza. O meu fillo traballando de balde. Si, pero así tampouco che ven encima facendo, Vale, claro. Alá ia o meu Kevin aprender o oficio de camareiro. Seguro que Puscas lle había ensinar os pormenores da hostelería. Rapaz, Sí. ahora que estamos sós, vouche ensinar algún dos segredos do oficio de camareiro nesta casa. Vale. Por exemplo, ti que farías con este café? Pois tiralo. Como tiralo? Ti que pensas que son Florentino Pérez ou que? Hai que reenchelo con leite. E xa temos un café con leite. Pero iso é unha porcallada. Unha porcallada. Malo será que haxa alguén que teña unha enfermedade infecciosa, non? E o viño é fácil. Teña. Que? Collemos a botella e devolvémolo. Entendes? Devolvémolo a donde a mamá. Pero é que está botando o viño branco na botella do tinto. Pois mellor, rapaz. Aí tes o famoso clarete do Puscas. Sí, señor. E aparte desto, botamos un chisquiño de auga para rebaixalo. Aí o tes, é para economizar. Para rebaixalo porque senón tamén emborracha máis, entendes? E fíxate, dunha copa de viño case temos unha botella. Este sí que é un segredo. A sustancia, o golpe definitivo, máxico, metílico. Un chorriño, Xa, pero iso non lle pode facer dano a alguén. Isto non, home, isto como lle vai facer dano a alguén se isto é o que che botan nos hospitais. É o que usan para curarte, entendes que? Pois, o mellor de todo isto é que é todo reciclaxe, entendes? Están todo o día dicindo, hai que reciclar. Pois, o Puscas cumple, entendes que? Estou ben contento con que o Kevin traballo. A de cousas boas e útiles que lle debe de estar aprendendo o Puscas. Pois tiña que marchar, pero non podo pechar o bar. Va. Por un día que non tiñas o bar aberto tampouco pasa nada. Puscas pechalo bar. Lino toleou. Organizou o velorio do bono bar para non perder de abrir. Ao principio resultaba raro, pero despois afaste. Este bar non pecha nunca, Lino. Alá onde vas? Tiña que ir á boda de miña irmán. Estabas moi unido a ela. Meu normal. Debía ir porque dou un reel cando eu era pequeno. Pero tampouco nada especial, Debías ir, home, por favor. Pero deixa só Kevin ao cargo de todo, xa está. Kevin ainda non sei se estará preparado. Moito houve que discutir con ele, porque é carneiro. Pero ao final deixou a Kevin ao cargo do bar. Lembra todo o que che ensinei. Non se preocupe.
Que me dá non sei que deixar así o bar só. Total, miña irmá tiña 2 riles cando me dou un a min. 2! Sí, naceu así. Non é que Kevin o fixese ben. Facío de maravilla. Que rico está este viño, eh? Non é o de sempre, o clarete de Puscas. Limpando a barra. Non vi un trapo esta barra en 20 anos. Ai, me cago. Eso se parece unha pensión de 2 estrelas. E aquí tedes unha atención pros clientes. Veña, vou limpiar o baño, Foi a primeira persoa que entrou nese baño en moito tempo. Nós xa non nos atrevemos, mexamos fora. Mas con váter parece un pozo negro. Marchando outro gin tonic. A ver, Kevin Costner, o meu combination. Aquí o ten. A ver. Caramba, que cousa tan rica! Parece ambrosía. E que sofisticado, pero quen se lle ocorreu unha idea de misturar xenebra tónica e limón? Quen ti tiñas que estar en Chicote? Pois moitas grazas. Canta xente, eh? Que rica está a cervexa. Kevin dixo que era por non sei que de tirar a que quedaba no vaso. Non sei a que se refería. Veña, quen quere outro gin tonic? A ver, que pasa aquí? Que é todo este barullo? Seguro que Puscas vai estar encantado cos cambios. Agora parece un bar como é debido. E os clientes temos menos posibilidades de coller unha infección, que tamén é importante. Kevin, estou moi descontento coa tua maneira de xestionar o local. Non fixache nada do que te ensinei. Non reciclache o viño, nin o café. Home, que E, ademais, dixéronme que convidaras a un cliente. Sí, é que levaba 3 rondas e, claro, dixen eu... Pois se leva 3 rondas, o que hai que fazer é cobrar máis. Entendes que está borracho? Ti non entendes nada. Do que se trata aquí é de atender a unha panda de borrachos. Sin miramentos nin remilgos, entendes, Kevin? Borrachos, home, parecían contentos, pero... Pero eles que entenderán, meus pobres. Kevin, vou ter que prescindir dos teus servicios. Saesme moi caro. Moi caro. Sí. Pero se vostede non me paga. Pero estarme facendo perder cartos. Decepcionácheme, Kevin. Veña. Sae da miña barra. Vale. O Kevin moito non durou, non? Eu a verdade é que xa me estaba facendo a tanta limpeza e atención. Seguro que Puscas ia seguir na mesma liña. Claro, rapaces, xa volve ser o Puscas de sempre, Sí, xa volve a ter ese cheiro como a podre. Botaba de lo de menos. Home, Moi malo debestes ter pasado, Isto tivo que ser un inferno para vos. Tampouco te creas, Puscas. Eu chegaba a casa sen tanta acidez no estómago. Va, eso son parvadas, home. Se non hai nada mellor que o que vos poño. Que hai mellor que o famoso clarete do Puscas. Non hai. Isto é química natural, amigos. Veña ese brindis. Polo Puscas. Salud. Lino libre. estou asfixiado. Necesito liberdade. Son moito home para estar atado a unha muller só. Pois tan asfixiado estás. Deixa la moza, cortas con ela e listo. Cala a boca, home, como vai deixar agora que levan 10 anos xuntos? Non, se o peor non é os anos que levamos xuntos. O peor é que a pobre está tola por min e é capaz de facer calquera barbaridade. Tipo suicidio ou algo peor. Non hai semana na que o rompecollóns do Lino non veña queixándose do asfixiado que está ca moza. Normal. Calquera actura 10 anos seguidos coa mesma muller. Pero que falarás ti se levas 20 anos casado coa mesma? Casado é cunha criatura por criar, pero casado non é o mesmo que comprometido. Meu xa non ten amaño. Pero deste sí. Home, se cadra ainda estou tempo de zafar. A verdade é que sería bonito ser libre para ligar un día con unha, outro con outra, outro coas dúas. É que iso é o que ten a vida de solteiro, entendes? Que un día picas aquí, outro día picas alá, non tens que darlle explicacións a ninguén. Que dis típica, Flor? Que dis ti que as únicas mulleres que ves diante son as que baixas das páxinas porcas de internet? Porque a vida da hostelería é moi escrava, ben non sabedes. Que non tes tempo a andar por aí alternando con rapazas, home. Pero a vida do carteiro, cada porta que chamas é un mundo de oportunidades. Se eu che contara. Se cadra chegou a hora de pasar de Vanessa e recuperar a liberdade. Tate quieto, Lino. Tate quieto e reflexiona. Agora polo menos podes abrochar. E se deixas a Vanessa, igual acabas como este, 2 velas. No, é mellor o teu estar con unha muller e con fillos, Lino.
Non hai máis que falar. Aí convencéchesme. Mentira. Hola, Cari, son eu. Chámote porque temos que falar. Nosa, sei que estamos falando. Digo falar de cousas serias. Sí, da nosa relación. Carallo, atreveuse a chamala. Pero unha cousa é quedar con ela para falar e outra para cortar. Lino, que? Xa está. Cortamos. É que como lle sentou? A ela. Ben. Demasiado ben, diría eu. Pero dixeche as cousas claras, non? Me deu tempo. Falou ela primeiro e dixo que quería que o deixásemos. Que estaba asfixiada, que era moita muller para min. Que quería ser libre para guiarse con outro. Mas que atrevida la madre, Mario. Si vos digo a verdad, eu non mo esperaba. Eu que sei, non te poñas así, que máis ten que deixar a quen? Ti ela ou ela a ti? O importante era que querías estar só, non? Claro. Xa, Pero é mirado que compenetrados estábamos, non? A verdade é que non é fácil chegar a ese grado de complicidade que ata os dous quixemos deixalo ao mesmo tempo. Non vou atopar ninguén como a Vanessa. A ver, é normal que o pobre Lino estea un pouco tocado por poñerlle fin a unha relación de 10 anos. Pero seguro que mañán está como novo. Como podían estar tan cego? Que felices que éramos os dous. Mirado, este cando fomos de viaxe a Cañiza. E esta na comunión da afillada. E aquí no apopar de verdoias. Nadaba como unha serea. Tempo ao tempo. Está un pouco melancólico, máis nada. Cari, son eu outra vez. Chamaba por si acaso non escoitaba as mensaxes que che deixara antes e a ver se podíamos quedar. Xa sabes, para falar, é iso. Vale, chámame cando escoita a mensaxe, vale? Un bico. Vese que deixou o móvil na casa. Pode ser que estea pasando por unha debilidade pasaxeira, pero estou seguro que en nada se vai sobrepoñer. Segurísimo. Por qué? Por qué? Porque a partir de mí xa se me tiño meu carón. A quen estará rumeando o seu resplandor? Vanessa! Vanessa! Matadme xa para acabar con esta agonía! Que teño perdón de Dios! É o quinto cliente que me espanta hoxe. Non falar de que hai 3 días que non reparto unha carta en todo o lavillo. Vanessa! Vanessa! Pois isto hai que buscar unha solución. Home, vai onde ela, a ver se entra na razón. Xe, vai ti! Tamén foches o que fixo que cortaran. Xa aquí vais. O que? A que non te escollou? Eu, sobranme. Ai, chi, búrbola, téndeme isto. Se se pon moi violeto, botalle un sonífero na cesta. Faltas vai, amigo. Estásme dicindo que deixaches ir ao Puscas falar coa ex de Lino para convencela de que volvese con él. Sí, que pasa? Ti non estás ben da cabeza, home. Pero mira, algo había que facer. Levamos non sei canto tempo sen servizo postal. O Puscas é un inferno. E Lino está a esto do colapso sentimental. Xa, e non se che ocorre mellor cousa que mandar ao seductor do Puscas a xunta da pobre da rapaza agora que está sensible a falta de cariño, non? Se Puscas sedutor manda caralho. Pero é un túzaro, é un carneiro. No, mamá, ten razón, Puscas é moi atractivo. Pero cala a boca, payaso, cala a boca. Puscas é... Que sabrás ti desas cousas? Como? A ver, para min Puscas polo menos ten moita planta e ten así moito sex appeal. Cando bota aftershave, solta así un cheiro viril e masculino que... Sei que me debería preocupar por Kevin, pero é que a miña cabeza non me dá para preocuparme por 2 persoas ao mesmo tempo, así que... E volvendo ao tema, se hai algo seguro é que por moito atractivo que teña o Puscas, el nunca paparía a moza do seu segundo mellor amigo. Moza non, Moncho. Es moza, que hai boa diferencia. Carallo, o que queiras, Puscas? A ver, falache con ela ou non? Eu falei, pero nada. Nada, que non volve con Lino. É porque levas eso no pescozo? Pois... é polo frío, que fai que debemos coller o frío agora xa teño algo tomado. Sei que estes días son terribles, ó. Bebidas frías. Oiche, sabes que sacou un disco chiquitete, non? Manda que vello. Non sacou. Ajá!
Un chupón, sabía eu. Aparte que a petrena se barondando e que botas para atrás. E ti, que fixaches? Que fixaches, home? Non, eu non quixen facer nada, pero... Eu fun con toda a miña inocencia, a rapaza estaba desesperada e claro, quixenlle facer un alomiño e botouseme encima e veña... Veña, ti és un desgraciado, home. Ti non tens decencia ninguna, non tens nada, vergonza nin nada. Te papar así a moza do teu segundo mellor amigo. Insisto, es moza, es moza. Es un calamidad, es un calamidad. Xo sei, non me ver... Pero que ti non viches a moza. Pero que foi botarse encima... Pero empecé, sabes, botóseme ao pescozo e pedalle, pero un volcán. O que? Teño a espalda, pero rebuñada das uñas dos pés, pero unha cousa que unha barbaridade. Ainda te regodeas, home. Case mellor aforro a descripción pormenorizada que me largou o Puscas. Agora só vos digo unha cousa. Se é verdade a 10ª parte do que di que lle fixo a Vanessa, non me extraña que Lino estea todo o día chorando por ela. Tras, contra, sobre e dalle, hasta que case perdimos sentido, monchiño. Pero, ti sabes que, a nivel sexual, pero que eso é unha cousa que está fora de todos os escritos. Champions League. Ti sabes que é Champions League? Un sumal de UEFA. Oh, pero impresionante, amigo. E Lino que? Lino que? Lino non estaba porque eu na cama son moi tradicional e o dos tríos a mí non me presta. No, Lino é mellor que non saiba. É porque non están os mundos para andar perdendo clientes. Joder, parella, ponete a bufanda, Puscas. Moi contento, mas hoxe E non vou estar. Problema resolto. Chamoume Vanessa pola mañá e dixo que quería volver comigo. unha sorpresa tras outra. Como que queres volver? Non estarás inventando, Lino. Iso nada. Vou vos contar porque é confiable. Si que ligo con fulano e quedou escaldada. Desastre total. Satisfacción sexual cero. Eso había que velo. Que igual a versión del non é. Unha versión que non lle interesa a ninguén, que é moi cativa. Non quería saber eu quen foi ese piroliña. De piroliñas, hombre. Pero aquí falar non tan cancelas. Aquí insultas alegremente e habría que saber a verdade de todo. Busca, pon viño, anda. O caso é que non queres saber máis de aventuras. Ti que comigo xa está máis que servida a nivel sexual. Así que, polo tanto, volvemos a estar xuntos. Primos Berlino, pero ti non te estarás precipitando. Igual é un pouco cedo para que volvades xa, non? A ti non estaría mellor caladiño, Puscas. Non me chocar a boca, que o li polo meu ben, A verdade é que non estou convencido de todo. Porque iso de volver a estar atado a unha sola muller. A ben que eu estaría por aí, ou se con unha, apañan con outra... Ni que sí, hombre, ni que sí. É que os praceres da vida de solteiro. Está calado, home, xa está ben. Pero vos parece normal. Xa estamos como ao principio outra vez. A ti non te quero volver a oír falar de Vanessa chorando del, E ti cala a boca e bota viño. Algún tipo de Cristo. Mirad, amigos, entre nós. Cando pasan cousas como estas, o mellor é facer como aquén que nunca pasaron. Sí, é a mellor maneira de manter a cordura, porque como empecen a traballar as cabezas...